Accidente múltiple na A6 á altura do concello lugués de Baralla. Un camión que transportaba vacas perdeu o control e acabou emborcado sobre un turismo. Outros dous vehículos resultaron tamén afectados. O condutor do camión logrou saír polo seu pé. Parte do gando caeu por un desnivel, morrendo varios animais. O accidente tivo lugar no quilómetro 464. A vía tivo que ser cortada en ambos os sentidos. A sorte quixo que o tráiler accidentado batera con outro camión que pasaba por ese treito. Serviu de freo evitando unha desgraza maior, tal e como nos relatou o condutor. Yo venía de allá y justo me pilló que le di al acelerar y pegó en mi caja, la sujeté todo lo que pude y justo ¡pum!, salió de mi caja y ya ¡pum!, volcó. Yo sujeté al camión, pero si no hubiera pegado en mi caja, el camión hubiera caído por el precipicio abajo segurísimo. Segurísimo. Así que hoy, vela para la Virgen del Pilar, para todos. Boas tardes, estamos a xoves 23 de xullo, benvidos ao Galicia Noticias. En Arzúa hai veciños que están a recoller sinaturas para denunciar a inseguridade da Nacional 547. Din que cruzar por pasos de peóns como este é un risco. Aseguran que os accidentes nesta estrada son frecuentes e que aumentaron os atropelos nos pasos de cebra. Piden medidas urxentes ante o novo atraso da apertura da A54, a autovía que unirá Lugo e Santiago. Agora está habendo moito tráfico porque ainda non hai autovía e pasan todos os camións e todo por aquí. Atropellaronlle outro día aquí un can no paso de Pietos e o mesmo día un señor ali máis adiante naquele paso de Pietos dali tamén un señor. Hombre, que habría que ter máis seguridade porque eu incluso lle viña dicindo que ainda que este o semáforo verde hai que mirar moito desde lexos a ver se paran, porque normalmente non paran. Golpe potente o branqueo de cartos procedentes do narcotráfico a grande escala con 5 detidos en Galicia. Caeu un histórico de Cambados, Ramón Canto Nine, máis coñecido como Moncho Vilaboa, no marco dunha operación internacional con detencións en varios países. Moncho Vilaboa xa fora condenado por descargas de grandes cárteles colombianos. Los vecinos de allí abajo le entraron a robar y le robaron herramientas, y los de allí enfrente también le robaron desbrozadoras y en fin. Y andamos un poco alarmadillos. Se están organizando para controlar un poco la movida esta, a ver si los damos echados de aquí. Este veciño de Coirós contanos que na súa aldea os propios veciños decidiron eles mesmos vixiar para evitar a vaga de roubos que están a padecer. Vixían de noite e avísanse entre eles de día se algún vai marchar da casa para que o resto estean atentos. Comezamos cunha última hora sobre o caso do naufraxio do Villa de Pitanxo. Ábrese xuízo oral contra o capitán do pesqueiro e 2 directivos da armadora Nores. Os 3 terán que comparecer na Audiencia Nacional o día 28 de xullo para notificalos. Están acusados de 21 delictos de homicidio por imprudencia, un delicto de lesións e outro delicto contra os dereitos dos traballadores. O xuiz dalles un día de prazo para depositar 44 millóns de euros de fianza e para cubrir as responsabilidades económicas se son finalmente condenados polo naufraxio do buque aquel febreiro de 2022. Imos xa con ese accidente múltiple en Baralla na A6, un camión emborcado de vacas que emborcou afectando a outros coches, un sinistro que obrigou a cortar o tráfico en ambos sentidos da circulación. Demetrio, contanos cal é a situación arestora. Pois agora mesmo mantense cortado o tráfico nos dous sentidos neste tramo. Estamos na 6 a altura de Baralla e agora mesmo poden comprobar vostedes nestas imaxes que estamos amosando en directo. Están se levando a cabo eses traballos para a retirada da última parte dese tráiler que transportaba vacas ou gando. Parte dese gando caeu por ese terraplén e outra parte quedou no interior dun dos remolques que xa foi apartado grazas a ese guindastre. Vacas mortas, agora mesmo moi pendentes tamén da retirada desa parte do camión e o vehículo que quedou literalmente aplastado debaixo dun dos camións. A sorte que ningún deses vehículos caeu por ese terraplén, que pudo ser unha desgracia moito maior. Afortunadamente non hai que lamentar feridos de consideración, xa que a persoa que quedou aquí no vehículo e que quedou atrapada no seu interior saiu polo seu propio pé. A imaxe da cabina do camión sobre o coche amosa o perigoso e aparatoso que foi o accidente. O camión perdeu o control ao coller o desvío que hai por obras no túnel de Neira. De fronte viña outro tráiler.
Así o viviu o seu condutor. Me pilló que le di al acelerar y pegó en mi caja, la sujeté todo lo que pude y justo, ¡pum!, salió de mi caja y ya, ¡pum!, volcó. Y cayó encima de otro coche. Claro, no, yo lo del coche no lo veía. Yo sujeté al camión, pero si no hubiera pegado en mi caja, el camión hubiera caído por el precipicio abajo segurísimo. Segurísimo. Así que hoy, vela para la Virgen del Pilar, para todos. Hasta luego. O tráiler dese home conteu o choque, pero non evitou que ao emborcar o camión alcanzara o coche que viña detrás. A súa condutora era a que alertaba do accidente e comunicaba que tiña dificultades para sair do coche. Finalmente saía polo maleteiro. Chegamos aquí, por sorte, a vítima do que é do turismo xa estaba fora do vehículo, por o seu propio pé, estaba sendo atendida por unha ambulancia, e o noso traballo consistiu en parar os derrames que tiña o camión, máis cinchar ben os vehículos porque está cargado de animais. O camión transportaba unhas 30 vacas, 5 caeron polo precipicio duns 50 metros. Para sacalas do remolque hai que levantar primeiro o camión articulado. No, porque temos a estrutura moi debilitada. Entonces, temos varios pisos, o vehículo ten varios pisos, entonces necesitamos levantar o vehículo para retirar os animais. Non damos feito de outra maneira porque o estar lateralmente sobre o quitamiedos e a parte de abaixo toda do quitamiedos está sin lateral o vehículo, podemos precipitar máis animais o... No accidente viuse implicado outro coche que non deu parado e chocou por alcance. O seu condutor saíu ileso. A condutora do vehículo baixo o camión e a condutora do camión foron evacuadas ao hospital. E si, a condutora está ferida leve, máis a condutora do vehículo que está un poquinho máis grave. Durante toda a mañá houbo importantes retencións de tráfico nese punto e desde a 1 está cortada a autovía, xa chegou o guindastre co que van retirar o camión e sacar os animais. Máis temas de tráfico porque o aumento dos atropelos en varios pasos de peóns preocupa aos veciños de Arzúa. Para evitar estes accidentes iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas na que piden medidas urxentes. Cruzar a Nacional 547 no centro de Arzúa ten as súas complicacións. O volume de tráfico é moi intenso. Agora está habendo moito tráfico porque já non hai autovía e pasan todos os camións e todo por aquí. E isto xera situacións de perigo. De feito, aumentaron os atropelos mesmo en pasos de peóns. Os máis recentes foron na última semana. A chica atropellaronlle outro día aquí un can no paso de Pietos e o mesmo día un señor ali máis adiante naquele paso de Pietos dali tamén un señor. O do outro día dixeron que fora nun paso de Pietos, que ele iba cruzando o paso de Pietos. É que, bueno, que o colleu, debía vir a moita velocidade, non sei. Es que aquí con los camiones que hay, como no cambien, igual que en el centro del pueblo que hay semáforos y pusieron 2 semáforos en vez de 4 para regular el cruce, es fatal. Ha muerto gente, creo, en el cruce. Para evitar que ocorran estes accidentes, puxeron en marcha unha campaña de recollida de sinaturas. Piden que se tomen medidas urxentes. Pareceme ben que se tomen medidas como é debido, porque a calquera que pillen nos pilla aí, é medio que pasa. Home, a mí me parece estupendo, por que non? Se pode todo o que sea mellorar as cousas, a mí me parece estupendo eso. Hombre, que habría que ter máis seguridade, porque eu incluso lle viña dicindo que ainda que este o semáforo verde, hai que mirar moito desde lexos a ver se paran, porque normalmente non paran. Creen que deben actuar ante unha situación de risco que se alonga polo atraso na apertura do último treito da autovía Santiago-Lugo. Es peligroso, hay mucho camión. A ver cuando abra la autovía, si todo este tráfico de camiones se va por la autovía, es lo que espero. Mentres agardan que se actúa axiña a prol da seguridade viaria. Son os danos que alguén provocou nunha parcela vitivinícola de Paradela no concello de Meis. Os donos do terreo descubriron que lles cortaron 17 cepas de uva albariña. Iso tradúcese, segundo eles, en 2.000 euros de perdas. Xa denunciaron ante a Garda Civil. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. Facíase pasar por director dunha petroleira mexicana, intentou estafar unha empresa do Morrazo pedíndolle unha comisión de 350.000 euros pola encarga dun banco. Trátase dun coñecido estafador venezolano de 72 anos que xa foi detido pola Garda Civil de Cangas. Os investigadores descubriron que se aloxaba nun hotel de Sanxenxo coa súa familia e cuns falsos escoltas. Xa quedou en liberdade con cargos á espera de xuízo. E
E a Garda Civil investiga 10 menores de entre 14 e 16 anos por varios episodios de vandalismo en Cambados. Os feitos tiveron lugar entre o 19 e o 24 de xuño. Os implicados accederon supostamente ao recinto do Obradoiro de Emprego forzando a entrada, roubaron material e causaron desperfectos. Tamén están acusados de incendiar intencionadamente un coche aparcado nunha nave municipal. O caso está en mans da Fiscalía de Menores de Pontevedra. Golpe o branqueo de cartos procedente do tráfico de cocaína no Salnés. Entre os detidos está un histórico coñecido como Moncho Vilaboa e os seus familiares máis próximos. En total, aquí en Galicia hai 5 arrestados, pero a operación do Salnés esténdese por outros países, polo que non se descarta que esa cifra aumente. Macrooperación policial con rexistros en varios puntos do Salnés e non se sabe se tamén da Arousa. Un deles o chalé familiar do histórico Ramón Cantonín, máis coñecido como Moncho Vilaboa, unha vivenda que agora ocupa a súa exmuller, tamén detida neste golpe. Caeron outros familiares directos, polo menos o irmán e a súa actual parella, en total 5 arrestados. Ramón Canto é dos empresarios que sempre tivo negocios en Cambados de distintas cousas, o seu nome e o de familiares. A investigación centrase precisamente en averiguar se foron financiados coas descargas de cocaína. Por iso, xunto co Greco, estivo a UDEF, a unidade da policía que investiga o patrimonio dos narcos e segue o rastro dos cartos. É onde máis lles doe. De feito, en Cambados confirman unha vida de ostentación. Polo que se comenta, pero detrás da cámara, este é un capo dos grandes. Fíxose coñecido no 2007 coa Operación Destello, que desartellou unha das maiores organizacións criminais da época a ambos lados do Atlántico. Fora condenado a 8 anos. Dende aquela liga no cos carteles colombianos e aínda que non se probou, mesmo chegaron a vinculalo cos primeiros narcos submarinos que apareceron en Galicia. Este último golpe esténdese a outros países, polo que non se descartan máis detencións nin dentro nin fora do territorio español. En Coirós, os veciños de Collantres están fartos dos roubos que están a padecer, así que decidiron tomar medidas. Reyes, contanos en que consisten. Pois o que decidiron foi organizar entre eles patrullas de vigilancia polas noites para evitar roubos, pero non só iso, tamén polo día, se algún deles vai faltar durante varias horas da casa, avisa a outros veciños para que estean atentos. E fan todo isto porque colleron medo tras 2 intentos de roubo en vivendas. Unha delas, na que está detrás de min, foi a filla do propietario quen se atopou de fronte co presunto ladrón. Pasaban poucos minutos das 11 da noite cando a filla dos donos desta vivenda, situada en plena Nacional Sexta, saía co seu can pasear e de súpeto atopouse cun home dentro da súa propiedade. Y de buena primera había un tío de frente. Y el tío salió corriendo, ya empezó a gritar y salieron los padres y tal, y el marido, y el tío dio un salto y escapó. Pero creo que saltó como una liebre. Os da casa foron canda outros veciños para darlles conta do sucedido e varios deles andaron á procura do presunto ladrón. Vimos por aquí pasar un coche raro que se paró allí abajo en los contenedores, estuvo un rato, fuimos a vigilarlo y nos vio el tío y se inmutó y pensamos que estaba esperando por el otro. Pero luego dimos una vuelta con el coche por la aldea y tal, a ver si los veíamos, pero ya ahí no había nadie. Aquela noite non os volveron ver, pero sospeitan que non era a primeira vez que andaban por este lugar de Collantres, no concello de Coirós. El día anterior la vecina de ahí vio 2 tíos aquí parados a la 1:30 de la mañana, con mochilas. Y pensamos que eran ellos, serían ellos. Porque los perros de ellos se volvieron locos de ladrar y cuando ladran es porque ven algo raro. Y entonces... 2 episodios que lles meteron o medo no corpo. Miedo y que ya no es la primera vez que entran por aquí a robar. Porque los vecinos de allí abajo le entraron a robar y les robaron herramientas, y en los de allí enfrente también le robaron desbrozadoras, y en fin, y andamos un poco alarmadillos. Así que decidiron non quedar de brazos cruzados. Se están organizando para controlar un poco la movida esta, a ver si los damos echados de aquí. Y debería haber un poco más de vigilancia. Entrementres, a Garda Civil investiga xa os feitos. 2 días permaneceu incomunicada a Illa de Arousa pola caída dos servizos da internet, vendose afectada tanto a vida da veciñanza como as empresas, comercios, servicios públicos e urxencias. Xa lles restableceron a rede, pero na vila seguen indignados e o Concello anuncia denuncias. 2 días permaneceu incomunicada a Illa de Arousa pola caída dos servizos da internet que produciu grandes perxuizos na vida da veciñanza, nos máis afectados empresas, comercios, servizos públicos e urxencias que viviron con desesperación a longa espera.
Os TPVs non iban, non podías cobrar a xente agora está acostumbrada á tarjetita e non traen cartos no bolsillo. A parte no pueblo, creo que a mitad dos traballos, tanto bancos como tal, creo que teñan o mismo problema. Ayer ou antes de ayer a ambulancia ali na secada e fai falta para todo. O móvil e as redes é moi importante, é simplemente xa poder comunicarte por teléfono e todo. Inda que estamos moi cerca, non podíamos nin daqui a ali falar, nin ter ningún tipo de contacto, era raro, e de feito, sobre todo, aos negocios tamén lle afectou moito. 2 días en redes, sen información do que pasa, sen saber a orixe do problema nin a solución, chamadas non atendidas nin contestadas por parte das operadoras de telefonía. O Concello segue adiante coas denuncias polas consecuencias para a cidadanía. Onte tamén falaba ca miña prima que para facer algunha xestión no banco, que foi imposible. Chamín varias veces, non me decían nada, despois dixeron que hasta o 23 que non viña. E contra eso, que faz? Correos electrónicos, chamadas, whatsapps, non podía recibir nada. Realmente me pareció un trastorno, empiezas a pensar cosas raras porque simplemente salía como la señal solamente de satélite. Sin internet non podes traballar, porque a día de hoxe pues, tes que anotar todo, a hora de facturar, en fin, é un trastorno que, bueno, tes que apuntar todo á man. 2 días sen ningún tipo de explicacións, a vila viviu incomunicada horas de preocupación ata que onte, ás 19 horas, volveu á normalidade. Unha familia de Meis denuncia que lles cortaron 17 cepas dunha plantación. Aseguran que peor que os prexuizos económicos é a carraxe de sufrir un acto deste tipo que só busca, segundo eles, facer dano. O pai de Silvia foi o primeiro en atopar as cepas cortadas polo pé. Estaban xa cheas de uvas e a carraxe superouno. E nada, encontrouse xa indo por aí pola beira do veciño que había 5 cepas cortadas. E, bueno, pois el que a rabia e a impotencia pois xa non colleu e marchou. O día así, bueno, a noite que meu irmán saleu de traballar ás 10, veu por aquí e xa veu 15 cortadas. O día seguinte chamamos á Guardia Civil, veu e vimos que no, hai 17 cepas cortadas. Estiman que neste momento as perdas das 17 cepas cortadas poden ascender a uns 2.000 euros. Que non é xa só o valor económico, senón que é, bueno, a impotencia que che crea, de non saber, de que é o que pasa, porque claro, a ver, nós daño non lle facemos a nadie, se alguén ten algo que dicirnos, é mellor que non lo diga a nós, e non fastidiar isto que che fastidia un traballo de moitos anos, e pois veñen esta xente que non sabemos nin por qué non, pois que che cortar cepas que non é, que che as corten que se puxeron antes, senón que é unha cepa que ahora mesmo, pois, estaban en pleno auge, cheas de uvas, e, bueno, que iso non volva a dar máis, claro, evidentemente. Non saben quen está detrás do ataque, pero xa presentaron denuncia na Garda Civil. Din que, sobre todo, queren que non se repitan este tipo de actos. E a denuncia está posta, viñeron aquí, fixeron as súas fotos, fixeron o seu registro, porque, bueno, hoxe pasounos a nós e mañán podelle pasar a outra persona que non lle pase, evidentemente, porque isto é fastidiado. Pero si está posta a denuncia, investigarase, por aquí hai cámaras cerca, investigarán tamén. Silvia xa pensa en plantar de novo as vides e confía en que dean cos culpables dos feitos. Calquer cousa que leve escrito Malpica xa vale. Eso vende, ou Costa da Morte. Compré una camiseta al pequeño, hemos comprado un imán y una taza. La verdad es que es lo que solemos comprar cuando salimos. Non faltan doces en Galicia cos que pechar un xantar, pero hoxe fixamos a mirada nun que esta fin de semana celebra a súa festa anual, a Bica de Tribes. Non é unha torta nin un biscoito, é algo máis, pero raro é o padal que se resiste ao seu gusto manteigado. No Obrador da Panadería Caneda levan décadas gardando con agarimo a receita da bica, o seu produto estrela. Algo ten que a distingue do resto. Pois o máis especial que ten é que sigues facendo como antigamente, entonces ten un sabor que a xente sempre lle recorda a súa infancia, que eso hoxe en día é moi difícil de conseguir, manter ese sabor tan sencillo, pero tan chamativo. Ese algo que a fai especial está tamén nos seus ingredientes. Aquí, como coa receita, non vale improvisar. Empezamos pola manteiga de vaca, non manteiga de cerdo, nin margarinas, nin cousas desas. Ovos, fariña, masa de pan fermentada, azúcar e canela.
e xa está. É moito cariño. Moito, de moitos anos de experiencia. En tempos, a bica era o postre das grandes ocasións. Hoxe vai abrindo outros camiños. É moi típico de aquí de Tribes, poñíase moito nas festas, en épocas moi especiales. Antigamente era para fechas moi especiales. Hoxe en día, bueno, é máis de diario ou de cualquier antoxo ou capricho ou regalo. Algún agasallo que tens que facer especial, unha bica. E claro, todo ten un porqué. Eu penso que a todo mundo lle gusta a bica de Tribes. O sea, non coñezo a naide que non lle guste. Gustaralle máis, gustaralle menos, comerá máis, comerá menos, pero gustalle a todo mundo que a proba e dice, que rico está isto. Deste obrador de Tribes sairán o vindeiro sábado de arredor de 300 bicas para celebrar a súa festa. Un agasallo para o padal de quen a proba por vez primeira e para os que aprenderon a gozala dende ben cativos. Estamos en tempada alta de turismo e hoxe preguntámonos que tipo de souvenirs levan os que visitan Galicia. Malia que reinen os de produción industrial, contanos tamén que cada vez está máis de moda o diferente, o que reivindica o local. Sol e praia, terraceo, comer ben ou pasear. Son os recordos que moitos levarán das vacacións vividas. E moitos levarán tamén algún outro, neste caso, dos que se compran. Compré una camiseta al pequeño, hemos comprado un imán y una taza. La verdad es que es lo que solemos comprar cuando salimos. Mucho imán de nevera para la abuela, tíos, tía... Sí, el imán seguro. Así é que o imán pasa por ser o souvenir máis vendido do mundo. E onde os venden xa non levan nin a conta. Hai contar, sí que non conto. Eu traio, así que acabo, traio máis. Pero, sí, é o que máis se vende. Di que nestes últimos anos está de moda o local. Calquer cousa que leve escrito Malpica xa vale. Eso vende, ou Costa da Morte. Tanto que ata deseñou unha liña propia de recordos con localismos malpicáns. De frases a ver che, tes un sí que che está, ou calquer cousa, cando queres expresar algo moi grande, pois é material, diseño frases daqui. E sí que gustan. Gusta o diferente e gusta o exclusivo, por iso o verán é tamén tempada alta para os artesáns oleiros de Buño. Llevas un recuerdo, pero es un recuerdo artístico, genuino, lo ha hecho una persona que vive aquí, es que vale la pena. Incluso aquí hay imanes de nevera, que tamén me llevé, que son diferentes, ¿no? Sí, tamén hai imáns de neveira artesáns. É unha peza que sempre se vende. A ver, é unha peza que sempre tira, é fácil de transportar, lévala en calquer lugar, é un recuerdo. Pero se ten que sinalar a peza estrela da tenda, María queda con esta, a viradeira. É algo funcional, pero é algo que a xente sigue gustando e sigue querendo, sigue interesándose por ela. Sempre se vende ben. Pezas tradicionais ou deseños modernos, grandes ou pequenas, con máis horas de traballo ou con menos. E de todos os prezos. É tempada alta e os escaparates énchense de opcións para elixir os recordos que levaremos do verán. Imos agora ao Concello do Grove. A Asociación de Amigos da Dorna Meca traballa para pôr en valor esta embarcación tradicional, pero este verán dan un paso máis. Ofrecen aos veciños e visitantes a posibilidade de navegar nunha delas. A Praia da Barrosa xogou de sempre no Grove un importante papel, non só pola súa localización privilexiada, senón por ser unha zona de abrigo que lle servía aos mariñeiros para encontrarse coas mulleres que se farían cargo da pesca da xornada. Por iso, este verán, a Asociación dos Amigos da Dorna, en colaboración co Náutico de San Vicente, deron un paso máis na súa aposta para pôr en valor estas embarcacións. Poñer en valor o que son o patrimonio marítimo que temos, poñer en valor e recordar. Por iso salimos daqui o que foi esta playa estratégica de abrigo e de intercambio de que viñan as mulleres do Grove e levaban o peixe e traenlle roupa limpa e, sobre todo, explicarlle aos que veñen a estas charlas pois as tipoloxías e o traballo que facemos na asociación, que é recuperar o patrimonio e poñerlo en valor. Sorprendeunos a boa acollida que está tendo esta iniciativa, que chega a veciños e visitantes ás dornas que recuperan desde a asociación, pero tamén a historia dunha praia que de sempre xogou un papel fundamental, unha actividade que comeza cunha explicación na praia e remata cun paseo polo mar. Vamos a salir e van a participar, van a levar a caña un momento, vamos a facer un cambio de vela e a bordo, pois, ao estar como estamos un hora ou hora e pico, pois vamos falando un pouquiño de todas as embarcacións e ali rematamos o que é a charla instructiva e poñer en conocimiento do patrimonio. Pareceme
moi curioso como cambian as cousas, non? Que importante foi na cultura galega, que tanta xente ten pois eso, na súa familia o preto, e nós, por exemplo, non coñecíamos nada, pero bueno, parecenos moi interesante coñecelo. Pois vamos dar unha volta na Dorna e, bueno, ver un pouco como é a navegación e o manexo dunha Dorna meca. En canto abren as inscricións para participar na actividade, esgotanse prácticamente as prazas dispoñibles. Son moitos os que queren coñecer de preto embarcacións como a polbeira ou a xeiteira, pero tamén escoitar a historia e o papel tan importante que xogou esta praia da Barrosa nun momento en que a pesca era o motor principal. Hoxe comparte co turismo esa relevancia dun areal moi apreciado na zona. A Feira das Maravillas cumpre xa 30 anos e quizáis por iso sexa unha das citas imprescindibles do verán coruñés. Ata o domingo espérase que sexan milleiros de visitantes os que se acheguen ata a Cidade Vella con ganas de descubrir algunha que outra novidade. Os postos de coiro, madeira, pezas únicas e feitas a man son unha das grandes razóns pola que esta feira segue atraendo milleiros de visitantes cada ano. Sí, de feitos nos escriben, ¿y de estar a donde siempre? Tenemos tejidos, nosotros le denominamos de la ruta a la seda, porque son tejidos que vienen de Uzbekistán, de Kazajistán, de India, de Nepal. Voy cambiando año tras año los modelos, porque a veces la clientela es la misma y a veces hay turistas, pero sí, tengo un producto que fabrico, princesas, dragones, hadas, personajes de cuentos. E o difícil é pasar por diante e non picar. Hay para la niña, el juguetito este dinosaurio siempre se pica. Sí, nos vimos sempre, gustanos moito ver todos os postos, ver a xente como se anima. A gastronomía é outro dos grandes reclamos. Queixos, doces, mel, sabores que chegan de distintos puntos e que ás veces só se poden mercar aquí. Esto es la primera vez que lo veo. El vinagre así que voy a probarlo. Además yo tengo problemas de estómago. Por eso venimos una vez al año y hay que aprovechar y comprarlos. Aparte que los que hacemos ferias medievales, como es mi caso, nuestra tradición es que nos compréis en la feria. Entre as novidades deste ano atopamos estes doces artesanais, feitos no convento das Clarisas que está nesta mesma praza. Estamos probando porque xa que están aquí ao lado, pois é unha pena, non, tamén que non darse a conocer. Bueno, ten bastante sentido tamén, non? Porque realmente está como no lugar e leva moitos anos aquí, así que ten moito sentido. Isto probablemente estas receitas se facían moitos anos atrás. Entre posto e posto, a animación dende primeira hora da mañá ata a noite, con música en directo, espectáculos e pasarrúas. O plan perfecto ata o domingo para pasear, curiosear e, se cadra, atopar algunha que outra maravilla. A Praia das Catedrais está a vivir grandes aglomeracións nos últimos días. Os visitantes queixanse das longas ringleiras e, ademais, nos días de marea alta, os responsables do areal vense obrigados a desaloxar a praia. Facer unha parada na Praia das Catedrais é algo case obrigatorio para os miles de turistas que chegan cada verán a Galicia. O problema é que en algunhas horas do día formanse grandes aglomeracións. Ademais, nas xornadas que sube a marea, os responsables do areal vense obrigados ao desaloxo, algo que os visitantes entenden e aceptan. Bueno, pues nos vamos, porque al final, oye, esto también hay que mantenerlo. Bueno, a ver, lo veo bien que lo cierren porque si no se juntaría mucha gente y estropearían la playa. Y es lo que hay, todos queremos ir en las mismas fechas y hay que hacer cola. Iso sí, algúns veñen máis preparados para evitar que a marea estrague o día. La página web tiene una muy buena información sobre las mareas y demás. Así que a nosotros la marea no nos ha fallado, lo que nos ha fallado es la marea humana. Unha marea humana que precisamente é un dos principais motivos de queixa, non son os días onde sube a marea. Uy, esto parece la calle Preciados el 24 de diciembre. Esto está llenísimo. Encuentro que hay demasiada gente, es lo que me sabe mal, que no puedes disfrutar de la belleza de este paraje. Cómo regularlo es complicado, pero bueno, habría que mirar de regularlo de una manera u otra. Yo creo que tendría que haber un aforo más pequeño. No sé la gente que dejan pasar, pero sí que no podría venir tanta gente, pero sería mejor, porque ahora es demasiado. Lembremos que as visitas reservanse nunha página web da Xunta e que o aforo diario é de 4.800 persoas. Moitos escollen outras alternativas. A ver, nosotros no hemos querido hacer la larguísima cola que hay, hemos disfrutado del resto de la playa y
y bueno, al final si se tiene que restringir el acceso es normal, por eso no se masifica mucho y pierde su encanto. Non esquezan que o resto do ano poden visitar a praia sen cita previa e sen aglomeracións. Así chegamos ao final do Galicia Noticias deste xoves. Quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Moitas grazas pola compañía e moi boas tardes.